Moi boas. Hoxe estamos aquí nunha actividade máis da FLIP, do Festival Virtual do Libro de Galicia, para falar do traballo dos actores. Como podedes ver, incluso antes de que faga a presentación, esta é un acto todo pirolos, pero é unha obrigación do guión que sexa así, porque, en certo modo, esta é unha continuación da mesa redonda da primeira edición do FLIP, no que houve un debate sobre o traballo das actrices. E agora, casi por unha consecuencia, temos que falar de cal é o traballo dos actores, cales son os roles do masculino no traballo dos actores e un pouco cal é a situación desa profesión a día de hoxe. Para falar desto, estou como semi-rodeado de tres actores que están debaixo das máscaras, pero a máscara no teatro ten toda unha ciencia, así que vamos a maniobrar con ela, e vamos ir de dereita a esquerda, que como debería avanzar a historia, pero cada vez temos máis sinais de que non é así. Entón, a miña dereita de todo, na extrema dereita, está Óscar Allo, que é o máis novo dos tres, e non vou dicir a data de nacemento, nin a idade que teña agora, porque podes encontrar en Google. Unha das referencias máis inmediata que vos podo dar de Óscar é que formou parte do elenco do Centro Dramático Galego A Charca de Ulises, que está fresquísimo todavía e que ainda o podedes ver a través do televisor, pero sigue sendo teatro. E en novembro, perdón, que fai xira. Fai xira en novembro o Centro Dramático Galego, que tamén é unha noticia. Así, tamén ten formado parte dos elencos do Centro Dramático Nacional e tamén o podedes ver na tele en series innumerables como os outros dous actores que me acompañan. Un pouco menos á dereita, o sea, a esquerda de Óscar, está Fran Gareu, que o tenedes visto en tantas series que non sei moi ben se a recordaría todas, pero hai unha da que seguro que vos ven á cabeza inmediatamente, que é a de Fariña. Formou parte de Il Maquinario, a compañía de teatro galega, e teñen tocado papeles como de home. Esos papeles que habitualmente de que fai de home. E aínda non é o caso máis extremo, porque o caso máis extremo de facer de home teño a miña esquerda, é fácil estar á esquerda de Franco, que é Monte Castiñeiras, que eu creo que, se mirades na Wikipedia, veredes que non hai días para dicir todas as series nas que participou, nin todas as obras, nin siquiera en todos os anuncios que interpretou, que, en certo sentido, podíamos dicir que Monti mantivo el solo o capitalismo telefónico. Sí, casi parece que pode vivir desto, Entón, se preguntamos a alguén, bueno, cales son os papeles, hai un papel estelar de Monti, sí, ¿no? Que a pesar de que o apellido é moi inxenuo, logo non sempre funciona así, e que en certo modo non sei se exemplifica o que a día de hoxe se entende por facer de home ou facer de tío, e sobre, digamos, todas as cousas, todos os matices que teñen esos roles, imos a falar hoxe desde a FLIP. Vamos facer como unha primeira quenda de 5 minutos para cada un, máis ou menos, e logo despois entramos un pouco máis a fondo no debate, para que vexades que, a pesar da fama dos actores de non ter capacidade de pensamento, é mentira. Vamos a demostrar hoxe aquí, e xa vedes como quedades contentos de aguantar hasta o final da grabación. Quen quere empezar? Empezamos de maior a menor ou de menor a maior? Óscar, está todo máis fresco. A novatada é que empeces tú. Bueno, está ben, está ben. Por onde queres empezar, Camilo? Por a tua experiencia, por que consideras que ser dirías actor, tú que no? che piden hoxe para ser actor? Que me piden? Bueno, eu, o sea, cando... Porque, bueno, isto vamos a dicilo, nos planteaches esta pregunta antes de vir, e era como, wow, vaya pregunta, que ser actor aquí e agora, non? E eu un pouco por onde plantexei, máis que por lo que me piden, é por lo que me exixe esta profesión, non? Como que, bueno, para min aquí e agora, é o meu caso, non sei en outros casos, é como a capacidade de resistencia e perseveranza, ser actor. Porque, ao final, é unha profesión en si mesma que é inestable e tens que asumir a inestabilidade na profesión, porque
aínda cando traballas, é un traballo inestable en si mesmo, porque non se repiten os lugares, non se repiten os horarios, non se repiten os equipos, non se repiten as condicións, a veces hai que loitalas. E entón xa asumes que é inestable en si mesma. Tamén a veces pasa que, eu que sei, estás 2 meses con varios traballos aí intentando compatibilizar e logo o resto do ano que non dá saído nada. E cando non sai nada, é tamén cando eres máis actor, creo. No sentido de resistencia e perseveranza, porque ao final, cando non sai nada e non traballas como actor, sigues traballando. Porque tes que estar entrenado, tes que estar a ton, tes que seguir buscando, tes que seguir xerando novo material. É moi entretido todo. Sí. E, por exemplo, tamén, como non estás traballando, tens que buscar sustento, entón buscas con outro traballo, que igual non ten tanto que ver coa profesión, pero ten que ser un traballo que te permita estar disponible por si sai algo da profesión, entón é como un exercicio constante aí de resistencia e de perseveranza, porque estás aí sempre ao pé do cañón. E, bueno, levando o tema do masculino, do femenino, dos homes, das mulleres, é verdad que, polo sistema no que vivimos, para nos é un exercicio de resistencia e perseveranza, tamén por outra banda temos que ser conscientes de que creo que dentro de que aquí hai clases máis alá do xénero, obviamente, e tamén se nota na profesión, o sea, alguén que teña un contexto socioeconómico máis favorable vai non ter máis fácil, no sentido da resistencia, sobre todo cando non sai traballo, porque igual se quita, por exemplo, ter que buscar sustento por outro sitio, porque xa lle ven dado. Pero sí que é verdad que gozamos de certo privilexio polo feito de ser homes. Bueno, o típico que se di, no? Ser home, ser blanco, todas estas historias, que en realidad as clases existen, pero tamén é verdad que a orixe de onde veñas e que se esas home tamén te dá unha serie de privilexios, creo. E, bueno, sempre me gusta dicir con respecto á profesión que é verdad que é moi azarosa, no? Que te sai un traballo, ten moito de azar, moitas veces, pero considero que poucas veces é sorte. Como que sempre me gusta contar a historia de... Isto é como se ti atravesas un lago nunha barca, ti lanzas a cana, e lanzas unha rede, e te pica un peixe, non é sorte, casualidade. Sorte sería se ti estás atravesando o lago na barca, sen lanzar nada, un peixe salta e cae dentro. Entón, claro, é como sempre estamos aí lanzando a cana, resistindo e demais. Non sei se estou moi de acordo con iso, pero... No, porque, a ver, veña, vamos a debatir. Vamos ao debate, que decir despois. Vale. Se non, nos saltamos... Ten un chisco de meritocracia, eso que non me gusta moito. O que se non lanzas a cana, se non traballas, non tes éxito. Non, hai xente que traballa e non o ten, No, claro, pero cando sai, pero precisamente o que quero dicir é que cando sai non é sorte, o sea, é que estamos traballando niso. Sí, non só sorte, claro. Claro. Sí. Non é un orgullo tampouco, a veces, ter que estar resistindo, non o digo como orgullo, digo como, bueno, é o que hai. Sí, no, además elixímoslo así, eliximos esta profesión sabendo o que hai. Claro. Eliximos ese risco, esa inestabilidade, porque nos gusta, non? Senón, pues... Moitas veces igual tamén temos outras vantaxes, non? Sí. Que a mellor non ter un horario fixo que non nos gusta nada. Claro. De 8 horas nunha oficina. Sí, hai algo de elección tamén en esta Claro, emoción, aventura, risco. Bueno, Fran Garay. Perdón, eu intervín, non sei se pode. Sí, está ben. Sin guión. Estou moi de acordo co que di Óscar. E nada, eu tamén pensei un pouco que era ser actor, porque en realidade nunca me plantexei, hai moitas definicións, a RAE e a RAC teñen definicións, bueno, en fin, pero para min é un oficio que se basa moito no artesanal, que nos traballamos con o noso propio corpo, con a nosa propia voz, coas nosas emocións, depende de quen, como e cando, non? Pero, e partindo deso, dun oficio artesanal no que, como dicía Óscar, facemos equilibrios moitas veces e mesturamos estar aquí e estar alá. Eu, por exemplo,
cheguei a un punto, digamos, dentro do oficio, agora mesmo, igual mañá cambia a miña situación, non sei, pero no que si estou con outros traballos, pero sempre relacionados co actor, é dicir, outros traballos me refiro, mesturo audiovisual con teatro, e se non me sai algo de teatro, intento xerar eu algo de teatro, o sea, é como ao final, o traballo de ser actor, sí que é algo creativo, xa non son a hora de crear personaxes, sino que ti tamén tes que intentar a veces xerar o teu propio traballo, o sea, ao final, a veces somos autónomos, ás veces non, pero eu creo que hai unha cousa que a min sempre me chama moita atención, a min hai unha parte do oficio que non me gusta tanto, non digo que non me guste, pero non me gusta tanto, digamos, que é a parte do recoñecemento fama, non? O recoñecemento a un traballo está ben, pero a fama de por sí, porque eu digo, eu non fago nada de mérito tampouco, máis alá de, pois eso, de que eu vou nun escenario, me planto e a xente o ve e o agradece ou non, e nunha serie ou nunha película, pois o mesmo. Pero sí que hai un pouco de divinificación ou divinización sobre o traballo. E ao final somos xente normal con todas as carencias que teñen as persoas normais e neste caso, como decía Óscar, coas vantaxes de que somos nós os tres, por exemplo, somos homes e somos brancos e ainda por rima de Occidente, non? Entón, bueno, partindo desa base temos máis facilidades, pero non temos unhas facilidades da hostia, porque este traballo é, por desgracia, moi competitivo e moitas veces estás optando a papéis que ti das o perfil, pero outros 20, ou 30, ou 40, ou 1000 dan tamén o perfil e necesitan tanto traballo como a ti e ao final tens que competir entre amigos e digamos, a parte tamén un pouco máis fea do traballo, non? Esa competencia e ese ter que buscar, ter que renovarse constantemente, ter que estar en constante formación. Formación non significa cursos, formación significa ver teatro, ler, ver películas, ver series de televisión, moverse, facer un curso de o que sexa, é dicir, ampliar os coñecementos. E para min eso é ser actor, é estar vivo tamén, estar buscando activamente todo o tempo para poder seguir manténdote no teu traballo. Por desgracia non somos, bueno, ou por sorte, como decía Monti, non somos funcionarios, non queremos un horario estable. Sí, non, tamén nos gusta é moito. como unha sorte tamén, non? Claro. Porque ao final é moi para a vida mesmo, non? Ter curiosidade, estudar, practicar, buscar técnica, todo eso en realidad é enriquecedor para a vida mesmo. Creo que é un exercicio que se debe facer en xeral, sabes? Mais alá de ser actor. Bueno, eu non sei o de si ser blanco e occidental, no vosso caso non está un pouco contrastado por ser galegos. Eso vamos, Pode ser que vamos a discutir despois. Ahora temos que, a ver si Monti nos explica que lle exixe a él ser actor e que cree que lle exixen a él cando chaman para interpretar, para ser actor. Para actor, home. Home, Actor efectivamente. masculino, sí, verdad? A ver, ao longo da miña historia na profesión cambiou un pouco isto. Por lo menos na miña percepción persoal. O que me pedían hai 20, 25 anos é o que me piden agora. Tamén os papéis que facía antes e que fago agora tamén son distintos, non? Chegaronme cousas moito máis bonitas agora que as que facía ao principio. Que basicamente era de abogado, de ex da protagonista ou da coprotagonista ou de médico. Isto é moi aburrido. Entón, claro, cando che chegan así personaxes como estes últimos, sobre todo este que é tan coñecido, dos Santos, non? Que esas cosas que desexaches facer toda a vida, porque son máis divertidas, máis entretidas, pegar tiros gustalle a todo o mundo, nas series, no cine. As mulleres gustalle iso, teñen poucas oportunidades, cada vez que vexo unha compañera que dá un papel así, está feliz. Vou pegar tiros nunha... Sí, claro, porque estes roles de xénero tan metidos tamén nos temos aí, no cine, nas series, no teatro, non? Entón, creo que estamos mellor que, evidentemente, que hai 25 ou 30 anos, pero ainda queda moito. Que me piden? Pois depende do personaxe. Ás veces ainda che piden algo que agora che chirría un pouco facelo, non? Ou cosas que non son políticamente correctas que distribui. A ver, sí, o personaxe pode que sexa así, pero o mellor non conviña dicir isto que vou dicir, porque carai, os tempos cambiaron e se non é necesario podemos tachar, non? Sabes? Teño falado moitas veces deste personaxe de Santos que o mellor naceu como
dunha maneira, non sei exactamente se pensaban que iba a evolucionar así, eu creo que non, nin eu. Converteuse nun personaxe branco, totalmente. E un personaxe branco non poder de repente mostrar unha escena de, digamos, por exemplo, unha violación. Non, porque destrozas o personaxe, o público tamén o destrozas, é dicir, non, por moi machista que sea o personaxe, por moi que fale das mulleres dunha determinada maneira, hai cousas, unha vez que ese personaxe é branco, é un personaxe querido polo público, polo que sexa, porque é querido por moitas cousas, pero pues, hai límites que non se poden traspasar. E a veces pídenchos, e ui, eu falaba a veces do tratamento, posiblemente Santos, na vida real sería un home que a mellor frecuentaría os prostíbulos. Podería ser, non o teño claro, pero podería ser. Pois o mellor non é necesario mostralo nun capítulo da serie. Sobre todo, sería non normalizalo, ¿no? Como que non... Exacto, non normalizalo. Creo que te refieres con branqueado. Sí, que a veces tenme comentado xente, espectadoras, sobre todo, claro, nas redes sociais, a veces non é necesario chamarlle determinado insulto a unha muller nos diálogos deste capítulo. Pódelo sustituir por outra cousa, sen prejuízo para o argumento, para o personaxe, para nada. Eu estou de acordo con eso, non? A veces hai que ter un poquinho... Todo agora, os tempos cambiaron e as cousas non son políticamente correctas porque non o deben ser. E as que teñen que ser, teñen que ser tamén. Entón... Que máis? Non sei. Sí, É interesante había unha eso, historia ¿no? aí para entrar nesto que vos decíades a propósito dos roles, cando vos ofrecen un papel no que ides interpretar a un tío, Sí. os tíos, a pesar de que a veces non se nota, pois temos gradacións moi distintas e moi variadas, en cambio parece, a partir da ficción, que hai como un retrato tipo do que é ser home. Sí. Aquilo que che dicía, non exactamente aquilo que che dicía na infancia, ti tens que ser un home e apancar, sino... Entón, desde o vosso punto de vista de actores que recibides, digamos, a proposta de interpretar a homes, como credes que é hoxe o retrato tipo do home na ficción que vos facedes? A ver, bueno, eu creo que, por exemplo... Cales son os rasgos que hai dominan? algo, para min, moitas veces, hai moitos casos. Hai algo un pouco tramposo cos cambios de rol de masculinos. E é como, de algún xeito, está cambiando o discurso nos personaxes, pero non están cambiando de todo as prácticas, que é un pouco o que pasa tamén na vida mesma, ¿no? Que, bueno, igual me voy por las ramas, pero que o que se fala tamén co tema do feminismo, que como a veces se trata como unha entelequia, pero realmente é un método. Entón, algo que se demostra na práctica. E entón creo que sí que hai veces que os personaxes masculinos cambian o discurso, cambia o aspecto, ¿no? O perfil, pero siguen ocupando un mesmo lugar de poder, seguen sendo os protagonistas, seguen falándose dos personaxes, o sea, seguen sendo os personaxes dos que se fala. Non tanto como decía, como hai moitos anos, pero segue sendo isto. Sí, como... así, sí. O sea, como que de algún xeito creo que sí que cambiou, por sorte, e vai cambiando, pero que hai algo como de que cambia moito o discurso máis rápido que logo a práctica e o espazo que ocupan estes personaxes. Sí, porque realmente a masculinidade ou a imaxe de masculinidade tampouco o reflexo non mudou tanto aínda. Quero dicir, as personaxes masculinas teñen que seguir sendo fortes, teñen que seguir tendo ou expresando poucas emocións. Ten que seducir a rapaza de turno. Claro, ten que ser viril, ten que ser forte, ten que... Bueno, normalmente somos máis, o que decía, non? Manexamos máis escopetas e armas, non? E claro, é divertido por un lado facer as escopetas e todo isto, pero moitas veces te quedas en que cando traballas a personaxe vai nun plano que é moi aquí. E ao mellor, claro, para nós tamén nos interesaría poder mesturar. Empeza a ver agora... Profundizar un pouco, non? Sí, Non quedar tan superficial aí. Claro, e que pode ser un tipo que teña esa virilidade igualmente, pero pode mostrar alguna emoción. Eso, Que a veces sí que pasa que estás traballando nalgo e che din, no, pero este tipo non choraría. Sí. E dices,
Ah, vale. Sí, claro. E dices, bueno, se non chora, non chora, claro. Sí, como que... Ao final ti mandas o xustiño. Eu tampouco, por Sí. exemplo, claro, a mellor non sei Monty, pero sí que alguén che pode dicir, non, eu sí quero chorar ao meu personaxe, eu choro. E dices, bueno, vale, pero que eu, por exemplo, nunha rodaxe con un equipo grande, con xente que manda máis que a ti, non te atreves tampouco a meter moito azoka, non? Pero normalmente a miña experiencia sí que foi cando tiña ese tipo de personaxes de dicir, bueno, a emoción xustiña, sabes? Este é un tipo que vive por dentro, non? E eu, joder, o vive por dentro, vale, Sí, pero... pode ser, Claro. pero o interesante é o outro, e máis é o reflicte a vida como é, Sí, realmente. sí. Hasta os máis criminais, machirulos do mundo teñen momentos fracos, e Claro. momentos nos que se derrumban, seguro, e que choran tamén, seguro. E despois que É dicir, cando aprendes a construir personaxes, bueno, que é unha aprendizaxe continua, pero a teoría di, tens que construir a parte, digamos, máis pública do personaxe e a parte máis privada. máis íntima, sí. A parte íntima, no caso da masculinidade, moitas veces non se ve. Non, Sí, non porque se mostra, normalmente non? ocupan un espazo público. Claro, Xa. claro, e estás Os- sempre vendo nos mesmos roles de dicir de cara a un público ou de cara pois a muller de, non? Porque, bueno, eu pasoume xa como a Montis, teño feito papéis recentes de son o ex marido de, non? E claro, como ex marido eres un pouco, tes que ser cabrón e tes que, non? Entón dices, joder, por qué, non? O sea, está claro que a sociedade é así aínda vivimos nunha sociedade moi masculina e moi machista, non? Pero, claro, eu creo que tamén as interpretacións dos actores e as series, as obras de teatro tamén ten que ser un motor que xere De un cambio, cambio, non? Que non Sí. só sexa un reflexo da sociedade, sino que tamén sexa un motor. Sí, sí, desde a xente que escribe, Claro. empezando por aí, Sí, porque sí. tamén, claro, o machismo está tan metido nas veas dos homes e das mulleres, tamén, Sí. que ves, mulleres que escriben, mulleres guionistas, que moitas a veces, en darse de conta, están escribindo unhas cousas que, non, como, isto escribir unha muller? Pois sí, porque están na roda, Sí. que é moi difícil desbotar todo iso que estás aquí metido tanto tempo, non? Pasalles a elas, imagínate, a nós. É que eso é interesante, ¿no? Porque son como a idea dominante nunca parece unha idea, ¿no? Sí. Como... Claro, dices, por que esta muller escribiu esta escena? Esta parella, home e muller, acaban de perder un fillo, e ela chora e el non. Por que non pode ser ao revés? Xa. Non. Ou que choren os Sempre, dous. sempre é o sea, así. Sempre. Ou os dous, bueno, pero é que sempre é outro, normalmente, non? Xa digo que as cousas están cambiando, poquinho a pouco, pero si, non, pono a él chorando e a ela, pois é a dura, a mellor da familia. Por que non? Se na vida é así tamén. Non, eu son un franco de carallo. Por exemplo, eu cando teño que facer a Santos, é que Santos, ese personaxe non ten nada que ver comigo. Xa. Nada, absolutamente nada. Cal é algo moi interesante, non? Para un actor. Claro. Pero, ostras, a mí cando me preguntan que tes en común, eu digo, nada, nada. A mí pásame con eso Non sei. de que cada vez que me sai un traballo en audiovisual, a miña familia sempre me pregunta de mal, non? E como, Claro. joder. E ti estás desexando, non, esta son super sensible, vou chorar toda a película. non sei que. É que, vale, o sea, está claro que o tipo que cada un dá determina un pouco, sobre todo no audiovisual, porque no Sí, teatro no podes, menos. bueno, investigar, traballar, modificarte un pouco máis. E a mellor en películas con máis orzamento, pois podes botar uns meses traballando e modificar o corpo, que, bueno, estas cosas que fai Hollywood, non? Pero aquí, por desgraza, os tempos son os que hai. Xa. Entón, normalmente se tende a buscar o que das ti. E o que das ti, pois, esta espalda, é un tipo duro, e xa está. Pero tamén é unha moda, porque eu nunca fixera na miña vida un personaxe como este. Fixera un malo, digamos, un poquinho antes nunha película para televisión, que era un militar falanxista durante a Guerra Civil. Aquela película se chamaba Mariñeira, de Quilmas. É que disfrutei moitísimo, pero eu creo que era o primeiro malo que facía. Pois eu non debía de ter cara de malo, sabes? Tiña cara de médico e de abogado. Mira ti, que facía, Bueno, pois alguén un día dixo, pois a mellor que además os malos con cara de bo son mellores, Claro, son son mellores moi interesante. claro, ao público. Pois este último personaxe que levou 5 anos, pois aí moi ben. A alguén se lle ocorriu, dixe, a ver, vamos a cortar un pouco o pelo, que deixa a barba e o mellor tal. Claro, pero date conta, non, o que dicías agora, eu sempre facía de médico, abogado,
son como profesións de home, ¿no? De entrada. Claro, máis ou que se- menos guapito, esas Claro, cousas. claro, claro. que, E bueno, pasaches de eso a... Claro. Formal, Sí, outro día organizado. escoitei a un director americano, creo que era, non me acordo o nome, que dicía fulanito de tal empezou a ser bo actor cando se esqueceu de que era guapo. Falando de un actor americano bastante coñecido. Non é calquera, váleme calquera. Sí, sí, é certo. Pero cando se esqueceron os demais tamén de que ele era guapo, Claro. tamén, non só el. Entón, bueno, Mira, e isto que dicía desa hora de chorar, desde que os deportistas famosos choran case cada vez que ganan algo, para vos non se relaxou un pouco a idea de que agora é máis aceptable que os tíos choren? futbolistas que antes non se bicaban, agora bícanse Claro, cando que meten decir, gol, claro. Cualquier deportista famoso, millonario Pero, e tal, pero fíxate, chora. unha vez máis é como, pero é nese espacio. Xa. Eso Sí. é no espazo do fútbol, Da e alegría. cando ¿no? gañamos, e ese é o momento no que podemos facer isto. Sí. É como, sigue estando acotado, para mí sigue estando É acotado. dicir, que non trascendeu, digamos, aínda suficientemente no imaginario hasta chegar aos actores para dicir, bueno, xa podes chorar. Sí, bueno, Xa se ampliou o Eu creo espectro que, emotivo. o sea, eu creo que sí que é bastante evidente ou normal que pasa que aos actores se nos exixe normalmente ser actores de acción, digamos, Sí. ¿no? Como ser actor que tira de acción, e as actrices se lles exixe normalmente ser actriz que tira de emoción. Se é guapa, mellor, claro. Se non, xa ten menos posibilidades de traballar. Pero eso é culpa de Bruce Willis, ¿no? Que aí No, falta un montón. No, pero bueno, Bruce falo de Willis acción precisamente como... Era un tipo que nos seus inicios non tiña o perfil de héroe, Xa. moito menos. E Claro. despois, de repente, pues, con La Jungla de Cristal, foi cando empezou, pues, de repente se lle viu que era un tipo que podía facer todo eso. é romper ese Claro, esa romper barreira, esquemas. ese Eu peito, tan só recordo un papel no que, en audiovisual, no que podía chorar e tiña que chorar a moco tendido. Claro, e por desgracia, como non estou acostumado a facelo nun plató con tanto xente, pois claro, ao final creo que un costa, porque non estase tan acostumado. E eu Sí. son unha persoa que vendo unha peli, a máis chorra que sexa, eu choro como, vamos, Sí. pero mogollón, e moquei, favor de Dios. E claro, esa parte non sei se que non interesa ou é que... Pero non sei por que os malos choran, os malos de verdade. Home. Como non van chorar? Home, Os que- marroncín choran, Claro. seguro. Vamos, o sea, hai que cambiar eso, non? Porque se asocia que non conectamos coa emoción. Eu, por exemplo, mira, nunca fixen de malo, porque como teño cara de riquiño. Sí, sí, sí. Pues No, o día que alguén diga, vou dar un malo a partir de hostia, aí, van a facer mellor, bueno, van a flipar, claro. Claro. Porque Pero tamén teño, sabes facer. sí que me gustaría facer de malo, sí que me mola ademais este rollo. Pero eso, como teño así a cara de así como de neno. Ah, sí, De sí. feito, a única, sí que chorei unha vez en teatro facendo de neno. Claro, entón, de neno sí que De neno choro. sí que Claro, os nenos choran. Pero bueno, independentemente de eso, como que sempre nunca fixen de malo, é verdad que en moitos aspectos foron personaxes que sí que mostran certos medos, certas debilidades, pero por exemplo son sempre torpes emocionalmente, é como algo de que non son intelixentes emocionalmente e ao final é tamén un rol masculino do masculino hexemónico, digamos, que tamén existe. Entón é como aínda saíndome un pouco polo meu perfil, supoño, dos típicos personaxes, por exemplo, non son personaxes que adopten unha agresividade, Sí. pero sí que adoptan esta idea da torpeza emocional que parece que temos os homes de innata, Sí, sí. que parece que non podemos xestionar ben as emocións propias, nin ter empatía, nin darnos conta de certas O día que alguén cousas. che vea un serial killer destes, un asasino múltiple, van flipar, porque, opa, darías un estupendo, claro. Pero, Claro. o que sí queda, o que igual non está no discurso, pero sí é evidente na práctica, é que tendes un condicionamento físico para traballar, os homes, que decir que parece que... Bo, es muller tamén. Non, xa sei que as mulleres o teñen e que están moito máis curtas, digamos, no período de traballo e tal, Sí. pero que decir, para os actores tamén hai un certo condicionamento previo polo seu, o sea, acabades de explicar os tres, Sí. cada un por un motivo distinto, non? Eso para vos como traballadores, que supón? O sea, eu creo que, por exemplo, en teatro está máis aberto moitas veces. Sí. Aínda que tamén, bueno, a ver, creo que algo de sentido ten. Sí. Claro, dependendo, Sí, sí, hombre, é igual que eso, que non, que facer, o tema é romper cos perfiles, non? Xogalos, por exemplo, eso, non? Ti tes cara de bo, tes cara de riquiño,
pero vas facer aquí algo claro, realísimo, polo menos. un serial killer. Sí. Pero bueno, sí que eu entendo, que existan os perfis, pero... Claro, se tens que facer un porteiro de discoteca cachimán, a ver, tens que Claro. chamar a un tipo que estea forte, pero eso non vale para todo. Claro, o espectro do restante é moito máis amplo, non? Pero Hai hai- cosas que sí, que realmente pues, necesitas un perfil. O sea, fácil interpretar a un boxeador, pues, bueno, se tes tempo, aquí hai menos, neste pequeno país audiovisual, para estar 3 meses poñéndote cachas, non? Como podes facer en outros sitios. O sea, eu sí que Pero creo sí. que nos limita, o sea, igual nos limita no sentido de que tipo de personaxes facer, pero nos limita menos o perfil que as mulleres, creo. Xa. O sea, dentro de que nos limita no tipo de personaxes, se representan máis tipos de personaxes, máis perfis, máis idades en homes que en mulleres. En mulleres adoita ser un rango de idade máis concreto, como se di, Un unha aspecto. composición, un aspecto físico tamén máis concreto. Falabades das diferencias entre traballar en teatro, cine e televisión. Entendo que hai unhas diferencias entre teatro e cine e televisión, pero tamén hai uns matices entre cine e televisión, non? Como que hai a impresión desde fora que na televisión todo está como moito máis marcado apriorísticamente, como que hai menos campo de xogo. Bueno, eu creo que eso sí que é unha cosa que variou. O sea, na miña experiencia, sí que creo que a televisión cada vez se vai parecendo un pouco máis a maneira de traballar do cine. Sí, bueno. Claro, non estou falando de grandes produccións de cine, nas que, pues, bueno, pues, tamén hai grandes produccións de televisión, pues, Xogo de Tronos, pois, obviamente, é unha gran produción, da igual que sexa cine ou sexa tele, quero dicir, as condicións son diferentes, os tempos son outros. Agora mesmo, incluso, eu diría que hai películas que se fan en menos tempo que series. Xa. Pero sí que, por norma xeral, nas series vas todo máis a piñón fixo, porque tens que resolver moito máis, porque son máis capítulos, máis personaxes, hai máis tramas abertas. Mellor unha película estás contando unha trama principal, unha subtrama e algunha cousiña máis, entón todo está máis claro, todo está máis definido, houve máis tempo de traballo, non? Eu diría que máis que diferencia entre cine e televisión, eu diferenciaría máis de orzamentos. Sí, claro. Unha serie con bo orzamento, pois sempre vai mellor que unha película con baixo orzamento. Xa. E ao Pero revés. falaba desde o punto de vista de que si quizáis os produtores de ambas cousas pensen que os seus públicos son distintos. De maneira que o público da tele, isto é unha pregunta, non é unha teoría. Sí. O público da tele hai que darlle como un pouco máis masticado, de maneira que os prototipos sexan máis prototípicos para avanzar máis rápido, e no cine tes como un campo de espectador, un rango de espectador moito máis amplio. Se falamos da tele generalista, sí. Claro. Sí. Pero igual que A se tele falas, está cambiando. Eso vai pero morrer. tamén se falas do cine, digamos, de taquilla ou do cine independente, non? Cine de autor. Claro, no cine de autor ti podes facer personaxes, hai personaxes maravillosos no cine de autor. Pero a lo mellor en cine comercial esas personaxes quedan un pouco máis desdibuixadas ou máis planas. Outro tipo de público máis minoritario. Pero é verdad que sí que, pero en cine hai máis esa diferencia e en televisión é verdad que é directamente cultura de masas. Eu sí que Falamos da coincido televisión generalista. Sí, claro. porque Claro, agora sí. está cambiando, claro, ahora, bueno, o debate de que a televisión xa mudou moito porque obviamente televisión tamén é o streaming, non? É dicir, Claro. é poñer filming ou é poñer Sí. HBO, non? Entón, A xente nova xa non conecta a televisión normal, digamos. No. Pero vos por aí, por exemplo, ese cambio de plataforma, ese cambio da televisión xeralista ao streaming, ás plataformas de emisión, vos notastedes un cambio na maneira en que os actores se moven nese traballo? Quero dicir, notastedes unha diferencia práctica no vosso traballo entre... Traballar para unha serie feita para Netflix ou Amazon ou para unha serie- unha feita aquí na casa, sí. Non quero dicir aquí na casa porque xa colocamos de facer un elemento, quero dicir, Na casa refirme no país. Que non... é dicir, entre unha televisión xeralista, calquera que sexa, e unha televisión de plataforma, Claro. calquera que sexa hai máis, diferencia porque xa os propios temas na televisión generalista son máis suaves. Xa. É dicir, que non podes tratar a mellor temas tan profundos ou mestrar personaxes que Hai sexan... máis risco nas Claro, plataformas. claro, unha personaxe que sexa un pouquiño, que este no límite, no borde,
do que é socialmente aceptable, non? E iso é unha mágoa e é contra o que hai que traballar tamén porque, ao final, as plataformas están gañando unha audiencia importante e creo que as televisións teránse que dar conta de que, ao mellor, hai que acoller. Tamén che digo, está pasando agora mesmo un fenómeno en televisión generalista, de repente se puxeron de moda as telenovelas turcas, non? Sí, sí. E esos son clichés de toda a Son as telenovelas de toda a vida, os culebróns cantan, antes Entón, eran é como, sudamericanos ou eu vexo latinoamericanos. aí, nese caso, un paso atrás totalmente. Un paso atrás no que contas, en como contas, e en que, de novo, volvemos a ir a producións externas, porque non somos capaces ou non queremos gastar os cartos aquí, co material de aquí. É unha percepción que teño agora dende hai uns meses para esta parte, Sí, que se eu puxeron creo de que- moda, pois, en, creo que fora Divinity, que empezara a tiver un éxito, e ahora de repente Antena 3, Telecinco, todos os días, ou casi todos os días, teñen telenovela e fai, bueno, ao parecer fai audiencia. Efectivamente, claro, eu creo que, o sea, eu, por exemplo, da serie turca esta, atopeina outro día en Telecinco. E claro, ver, é que o público, o sea, votaban esta telenovela despois de este programa que está agora moi de moda, La Isla de las Tentaciones. Claro, Non o vi nunca, Po- ainda que parece mentira. claro, votan La Isla de las Tentaciones e despois esta serie turca, claro. O sea, que é ese target de público No, o que e xa ten non é ese Telecinco tal, lle porque ao interesa final, apoyar eses claro, e estereotipos. era o que porque- falábamos antes, que tamén temos que servir como motor de cambio. Eu entendo que a mellor, pois, aos, digamos, os que mandan queren facer números e lles dá igual ser claro. motor de cambio, evidentemente, pero claro, eu creo que sí que pouco a pouco temos que intentar meter un pouquiño o pé para que ese cambio sexa máis real. Tive agora mesmo, tes un abano tan grande de poder escoller audiovisual, teatro xa non tes tanto abano, porque depende de onde vivas e o acceso que ti teñas, non? Pero en audiovisual tes moito abano e se empezan a ver personaxes moi interesantes polos dous lados. Personaxes masculinas interesantes, personaxes femininas interesantes, empeza a haber personaxes femininas que de repente parece que a franxa de idade da que falábamos, que as mulleres antes desaparecían, empezan a aparecer, non no número que debería, non? Por exemplo, había esta serie Gracie Frankie, non era? Claro, que é maravillosa, e que están dúas mulleres de, creo que son 70 moitos 80 anos, como protagonistas, e dices, claro, pero que siguen sendo actrices, e que siguen, o sea, non, parece que os homes chegan aos 40 e parece que empezamos a mellor etapa da nosa vida a nivel profesional, e as mulleres chegan aos 40 e empezan a desaparecer. E de feito como que todavía se nota que non está normalizado porque é noticia sempre, ¿no? Como sempre Claro, se claro. fala de, Sí. Sí. de mira, Esas televisións esta muller generalistas realmente teñen o complicado para competir coas plataformas. Eles saben, están enfocando xa o tema por outro lado. Claro. Eu creo que van quedar pues, con informativos, con culebróns, con programas destes tipo realities. realities, así, non? E laboralmente vos notastedes eso que algunha prensa chamou a idade de ouro da televisión, da ficción na televisión? As plataformas? Sí, quer dizer que alguén dixo, bueno, agora estamos na idade de ouro das series. Entón, eu digo, os actores Sí. laboralmente notastes que millorara ou que ganades máis, que tendes máis oportunidade de traballar siquera? Como funciona eso agora? No meu caso persoal, Sí, no, no, falamos de cartos, bueno, tranquilamente. É dicir, hai sí que algo notase. Deberíase notar máis, eu penso. Deberíase notar máis porque sí, hai plataformas, hai produtoras que traballan tras plataformas, produtoras galegas incluso moi potentes, afortunadamente, que está moi ben, pero ao final seguen contando pouco coa xente de aquí. A mellor levas traballando para produtos para a televisión de Galicia, que somos moi pequeniños, os orzamentos son pequenos, ás veces moi precarios, e diste, oh, mira, vais a rodar aquí unha serie para unha plataforma con un orzamento grandísimo, a ver se, por lo menos, ao final pagan o mesmo, ou un pouco máis. Moitas veces a xente, actrices, actores principais non son de aquí, e ao final, bueno, notase algo, pero É que non notase, eu creo que en que a mellor tes algunha oportunidade máis das que tiñas antes para facer proba,
nun Sí. libro para que te coñen. Home, se non, carai. Moitas veces pasa isto, que un actor, cando tes unha época mala, pois con facer unha proba xa estás un poquinho máis contento, ainda que non che salga despois. Pero fixeches a proba e polo menos estás aí tes e estás a oportunidade, entrenando. tes opción. A pesar de que moitas veces fas probas, ou no meu caso, que dis non dou o perfil ni de coña, sabendo como funciona o libro, e que non, Xa. por edade, por aspecto, porque dices, bueno, son castings o mellor que fan máis a ver, tiro aí a ver que toca, non? E despois o que di Monti, que eu o que vexo é que as caras seguen sendo as mesmas, as de arriba, e esas caras son as que aglutinan esa maior parte do orzamento. O resto dos actores seguimos cobrando o mesmo, Sí, sí, ainda con producións, con producións que millóns, dis que hai moita pasta e Sí. ti non ves que ti te vexas aumentado nas túas condicións. Entón, hai máis opcións e hai máis traballo para máis xente, se abre un pouco máis o abano, pero non é o que di Monti, non se ve o que tiña que verse reflexado. Sí, sí. Pode ser interesante, de feito é interesante que te vexan, tes a sorte de participar nunha serie dunha destas plataformas que te ven en todo o mundo. Sempre é interesante, pero coñezo moi poucos casos destas series que o petaron fortemente, que repercutisen máis traballo para algúns actores e actrices do elenco. Algún pode ser que sí, que tivera máis traballo grazas a iso. A maioría non. Eu, no meu caso particular, non notei, e moitos compañeros non notamos, por exemplo, que estivamos en Fariña ou en alguna, ou a xente que estivo no Sabor das Margaridas, que se viu por aí por todo o mundo tamén. Bueno, están saindo máis. Eso é bo, está clarísimo que é bo. Non vin a relación directa e dicir, teño máis traballo por ter feito unha serie que saiu nunha destas plataformas. Algún caso haberá, seguro, que se viu beneficiado, pero... Incluso de condicións económicas, se comparas casos moi potentes de series que se viron en moito tempo, o sea, que se viron en moitos lugares, e os comparas con series de outros países ou de Estados Unidos ou Inglaterra, que son, digamos, os grandes productores occidentais, e non teñen nada que ver o que cobra un actor nunha de aquí para unha de ali, pero nada. Entón, xa, claro, eso xa estamos falando de casos que a mí me quedan moi lonxe. Pero o que di Monti sí, é totalmente certo. Non, a mellor abreche as portas para que fagas unha proba, pero como para que te chamen a porta, o que falaba antes Óscar, que che salto o peixe a barca, eso é imposible. Moi complicado. E metido nesto, xa casi chegando ao final, antes falamos desa historia de si ser blanco e occidental non quedaba contrarrestado na vosa circunstancia polo caso de ser galego, que, claro. que temos esa fama de que estamos lonxe de todo, de que os casting en Madrid ou en Barcelona quedan lonxe, de que as produtoras tardan en vervos traballar, e ese titular da excepción do que falabas tú antes, despois resulta que, que os galegos, e aparece un titular que en realidad remarca que a normalidade é malísima, non? Entón, explicar un pouco como vos sentides vos. Xa é máis rentable ser sueco ou noruego, que galego, somos brancos occidentais tamén. Sí. Moito máis. Mira aquí que dúas potencias audiovisuais. Dinamarca, claro. Dinamarca tamén, claro. Claro. Digo irónicamente, pero agora case son potencias. Claro. Porque o audiovisual nórdico, que máis unha calidade, e non paro de ver series nórdicas boísimas. Entón, pues digo, case é máis rentable ser... bueno, que teñen idiomas que, por exemplo, que se falan menos co galego, non? Non che digo Islandia, que son 300.000, que tamén ten unha boa ficción, Pero quero dicir, vos, como para vos, eu non sei se un actor ten a mesma sensación que pode ter a ciudadanía en xeral, de que desde Galicia sempre hai que dar un paso máis que o resto. Pola distancia... Tens que demostrar, como as mulleres, teñen que demostrar que son mellores que os homes 2 veces. Pois os galegos temos que demostrar que somos mellor, porque por lo menos podemos facer igual de ben que un de calquera sitio. Claro, que todo da lado do centro. E xa non faremos do tema do acento e de todo isto, porque teño ido a algunha proba na que antes de dicir hola me teñen dito o acento que da fora. Na porta. Sí, e dis, bueno, a ver, e por desgracia tes que traballalo así moitas veces, e outras veces che din non, pero con acento, e xa, evidentemente demos un paso adiante no caso ese de que xa non somos as personaxes de antes de o galego e o tonto e tal. Por sorte, houve uns pasos adiante dende hai pouquiño tempo,
Pero sí, evidentemente estamos na periferia do Estado. Ir a Madrid facer unha proba é gastar cartos. E ir a facer 5 probas é gastar máis cartos. Pero eu tamén penso que tivemos, a toda agora, polo menos, que en Galicia se producían moito audiovisual propio e para aquí, tiñamos a sorte de ter unha lingua propia, tiñamos pois máis traballo. Claro, o comparo con Castela León e dis, claro, temos unha ventaxa. Ahora está pasando que se está esfumando todo ese traballo, parece ser, non? Por parte, sobre todo, da tele. E empezamos a desaparecer. Cando eu creo que o que di Monti, ao mellor, tiría que ser outra vez un efecto diferenciador e exportar dende aquí, incluso dende a propia tele, exportar Dinamarca non vai poder. Claro, exportar calidade, pero claro, para iso necesitas invertir máis, porque evidentemente os orzamentos dos traballos aquí son moi pequenos para competir por aí adiante. Entón, E colocar as series fora. Claro. Que se pode. Eu creo que teria que ser unha vantaxe. máis de carto, porque claro, a competencia e a calidade das producións é tan brutal e ti non podes facer unha serie para competir con iso mínimamente decente se non tes un orzamento decente. Eu fixen este verán un piloto que non debiu de sair porque non me volveron a chamar Non perdas a esperanza. para unha serie que é unha productora de aquí, galega, e claro, eu pensaba que iba a ser en galego e era en castelán porque querían vender a plataforma así que fora estatal e é como un pouco representativo, ¿no? E por exemplo, logo ves que en Cataluña fixeron a producción de Merlí, por exemplo, que petouno en todo o estado e en catalán, e non impediu o feito de ser en catalán que o petase en todo o estado. Si temos exemplos aquí, non é aquí na Cataluña xa. Sí, pero aquí asumimos que para facelo e que sexa a nivel estatal, eso, para exportalo, bueno, que hai que facelo. Pero se o mercado non é España, xa. O mercado, bueno, claro, sí. O sabor das margaridas veno en Malasia, en Corea, en Xapón. Que merda, que este en galego. E eles teñen a opción, igual que a nos, de velo en versión original, en versión doblada ou como queiran. Entón, por que non? O sea, eu creo que teria que ser un elemento diferenciador e a favor. E coproducir, que é a única maneira de conseguir un orzamento, unha das maneiras que hai, non? Ou a única xa. Está facendo con Portugal, non? Afortunadamente. Mira que tardamos séculos en coproducir con Portugal, Arre, caramba. Fixemos unha cousiña aí atrás, hai uns 10 anos ou por aí, ou 2. Por favor. Están encantados. HBO, chámanme de HBO Portugal. Porque claro, para eles somos actores internacionais. E aquí non. Aquí non me chaman HBO para nada. Aquí, hostias, pídenme por favor unha entrevista, piden por favor un non sei que. HBO, porque claro, estamos facendo aí unha producción galego-portuguesa e claro, non teñen para empezar os presuizos que temos aquí, non? Que teñen aquí con nós. Claro. Sí, pues sí. Entón, a resposta era sí contrarresta, pero debería sumar. O sea, debería ser a favor de todo o colectivo. E o que non suma resta, claro. Evidentemente, sí, claro. Bueno, pois como estamos casi no final, agora pediría vos que nun minutiño ou algo así me dixades que quereríades que cambiara nos traballos que vos ofrecen ou que vos gustaría desde o punto de vista da vosa profesión e da vosa condición de actores. Bueno, como antes empezamos por aquí, sigue pagando sigue pagando a novatada. Sí, que acaba. Recorrido Óscar. A ver, podes volver a facerme a pregunta? Se me acordara, sí, non, quero dicir, que che gustaría que che ofreceran como actor, ou que cousas terían que cambiar no teu traballo de actor de aquí en diante, non? Para que a cousa fora un pouco máis xusta ou máis axeitada para ti, ou para que todo funcionara un pouco mellor. Pois a verdade é que non o teño moi claro, sendo honesto. Me pillas así mal, Porque, o sea, claro, pasa palabra. A ver, eu creo que claro, a ver que arranque outro e a ver se sería importante, aí. baixo o meu punto de vista, que o rol masculino, o rol femenino empezarán a desdibuxarse un pouquinho. É dicir, non pasa nada o que dicía antes Monti cando falaba de Santos, de que a túa personaxe sea un tío machista, porque estás facendo un tío que é machista e porque hai que reflexar algo así, vale? Pero que empeza a haber un abano no que se mesturan unha cousa e a outra e non te chamen simplemente ou porque a muller ten que ser así e o home ten que ser así, ou porque tellas que ter esta idade para facer de tal ou porque tenes que ter esta idade para facer de cual, non? É dicir, que se desdibuxen. A mí tamén
Claro, eu, por exemplo, o meu primeiro papel nunha serie na galega, eu era medio parella de Belén Constenla, que me levaba moitos anos, pero iso era unha rara avis, iso era como o normal é o contrario. E dices, pero non pasa nada por contar as cousas diferentes, por abrir o abano, porque agora mesmo estamos nunha sociedade que exixe e demanda estes cambios, e eu creo que en moitos casos, por lo menos aquí, estamos indo por detrás. E creo que temos a capacidade creativa como para ir por diante ou polo menos ir a par. Mira, xa me vi unha cousa que se vincula con isto. É como que parece o que dicía antes. Sí que me gustaría que o que está empezando a pasar agora, de que se empezan a desdibuxar, se empezan a ver outros tipo de personaxes femeninos, outro tipo de personaxes masculinos, e se desdibuxan un pouco estes estereotipos, pero todavía non se mostran dende un sitio no que estea normalizado, como que empece a ser algo que sexa normalizado, ¿no? Como que parece que unha rareza. esta peli é con novas masculinidades, esta peli é con mulleres agresivas, no, sabes, que sexa unha normalidade, que cada vez vayamos máis cara a que non sexa noticia que unha muller leva unha pistola, ou que sei, isto Porque sexa maior que a parella, porque sempre nos poñen mulleres máis novas. Si, ou que sexa a máis alta, ou que, sabes? Sí. A mí nunca me puxeron unha muller maior ao meu lado. A mí. A mí foi a única vez, tamén digo. A mí foi a única vez cando fui con Belén. Sí, pero é unha rareza. Claro, é unha rareza. Sí, que se normalice, que se en xeral. Sí, eu falaría un pouco de xa quitando a parte artística do que nos poden ofrecer ou non, que entraría un pouco aí, pois que non nos ofrezan precariedade, con eso casi me conformaba. Nos ofrezan dignidade neste traballo, e precariedade, por favor, xa non, porque hai moita. E hai que na fomenta que ainda está peor. Non. Sí, aí é verdad que volvería ao que... Mira, eu que non quería falar, No, pero o que dicía ao principio era un pouco tamén de resistencia, no? Desta cousa de resistir, que tamén é verdad que entendo que dicías ti de non estar de acordo porque é perigoso, porque pode parecer que é como este rollo de no, porque os actores temos que asumir que temos que estar sempre loitando. O digo nun sentido de que, bueno, a profesión en sí resulta inestable, pero é verdad que moitas veces máis inestable e máis precaria do que debería. Claro, por iso hai que loitar. E tens que loitar as novas xeracións, sobre todo, porque sabes que... Pero loitar en colectivo, non individual. Os que máis, podes dicir, putean neste foro. Os que máis putean é a xente nova. Entón, ides ter que pelexar vos polo voso. Os que estamos aquí arriba xa, mira... Pero, claro, cando te ofrecen algo que nin cumpren as leis ou convenios, sabes? Tens que pelear, eu xa... Ter máis conciencia de colectivo tamén. Agora, a min, ás veces, vanme ofrecer mellores condicións que a ti, pois, por ser novo, e van intentar, pois, terte en precario máis que alguén que leva mesto. O sea, que dadlle caña a isto, e loitade por desfacelo, senón van seguir así, as cousas non cambian. E tamén, engadiría tamén a palabra, que a mí me gusta moito, sororidade, pero tamén dende a nosa parte, porque todo este momento que houve do Me Too, das mulleres denunciando acosos e demais, que moitas veces parece que queremos tapar, ou que queren tapar, e tamén ser máis conscientes, porque moitas veces como vamos nas rodaxes ou en tal, que ou non nos enteramos ou non nos queremos enterar, non? E tamén ser máis conscientes e apoiar cando ves un caso deses. Eu tampouco é que sufrira ou vira grandes cousas, pero estar aí tamén, sabes? Porque hai a veces comentarios que parecen brandos e non o son tanto. Entonces estar tamén un poquinho máis. Sí, non asumir como... Sí. Levamos aquí machismo e a veces para que cabe dicir. Sí, pero non asumir como normais ese tipo de comportamentos, ainda que sexan pequenos, digamos, que nunca son pequenos. Pois 1.000.000 de gracias, chegamos ao final. Si todavía seguides aí, seguro que sodes boa xente, pacientes. Isto ten unha ventaxa con respecto á actividade en directo, de que se hai algún matiz que pensastes que era nun sentido, pero era noutro, só tendes que darlle marcha atrás e volver a escoitalo para evitar poñer no Twitter cousas que igual non entendistes ben de todo. É unha recomendación por parte miña e un agradecemento por parte do festival. Estuvemos aquí na librería Couceiro, que é outro dos sitios aos que hai que ir en canto se poida.
E se tendes protestas, pois xa sabedes para o que sirven as redes. Un millón de gracias aos tres, a Óscar Allo, a Fran Lareu e a Monti Castiñeiras. E o noso sorriso podelo ver nas redes sociais, que temos fotos en imágenes. Sí, que vos quede claro que estábamos sorrindo todo o rato, Sí, sí. pero a máscara no teatro é moi importante. Un millón de gracias e hasta e non perdades de seguir toda a actividade do festival.